Nas 3 xornadas que traballaron o Percebe na zona sur, os mariscadores de Aguiño víronse condicionados pola mala mar. O temporal impediu achegarse ás rochas para apañar o percebe de maior calidade, polo que o recurso extraído nestes días non chega ao tamaño habitual nesta zona. Aínda así, o prezo na subasta está a dar altas cotizacións, por riba dos 100 euros o de maior calidade. En principio mal polo tempo, pero do recurso aínda non podemos mirar as pedras realmente, pero bueno, o precio axudou no seu terceiro día que se vai, en realidad. Fomos hoxe, iremos mañán seguramente, fomos a semana pasada, 2 días, o precio andou bastante ben, non temos queixa, porque o percebe non era moi bo, debido ao tempo tamén, o mal tempo. Estamos falando de ser o máis caro sobre 103, 104 euros e chegar a 16, 18 euros. Estamos falando de medias por mariscador ao mellor de 50, 45 euros, eu creo que está bastante ben. A espera de constatar como está o recurso nas zonas de máis difícil acceso, os percebeiros agardan unha boa campaña de Nadal, na que a alta demanda pode mesmo dobrar os prezos. Sí, en principio as pedras non sendo os mansos que chamamos nós, que son as pedras de máis abrigo, non se tocou prácticamente ninguna pedra. Entonces aínda temos que valorar aínda todo, aínda está todo sin mirar ben. Intentaremos intensificar un poquinho máis o do percebe debido á demanda que seguramente vaya a haber, pero sempre cun ollo tamén pensando non solamente no precio, sino no produto que está nas pedras, claro. Tamén para decembro reservarán as xornadas que quedan aínda para sair ao ourizo, un recurso en auxe que está a cadar unha media de 7 euros. Non sei, son 6, 7 días que nos quedan do que nos deron de permiso na explotación do ourizo. Vamos a aproveitalos cara a mediados de diciembre. Creo que, se mal non recordo, sobre o día 12 empezaremos a completar eses días, e podemos co tempo tamén, porque se elegimos de feito estes días que nos quedaron cara a decembro, porque lógicamente será cando máis nos poda valer o ourizo, claro.